No ano 2020, un ano que sempre lembraremos pola situación pandémica e histórica que vivimos. Os libros e as historias foron fiestras cara a liberdade e a imaginación en tempos de confinamento. Fronte ao distanciamento social e as fortes restriccións que condicionaron a nosa vida, o acceso á cultura, tanto á programación como á formación, foi un importante punto de encontro simbólico e un elemento fundamental da nosa identidade cultural. Neste escenario cambiante e crítico, naceu a Escola de Letras, un dos alicerces do compromiso coa cultura e coa nosa lingua da Deputación de Pontevedra, na procura de achegarlles a todas as persoas ferramentas e recursos para crear, con voz propia, novas historias, sempre da man de profesionais do sector. Esta iniciativa da Deputación de Pontevedra e Editorial Galaxia foi a primeira deste tipo en Galicia e unha das poucas do Estado, o que converteu a provincia de Pontevedra nun referente das políticas culturais. A Escola de Letras navegou por un ano complexo, flexibilizándose un modelo, adaptando os obradoiros aos diferentes protocolos de seguridade e sanitaria, por exemplo, reformulando moitas das sesións a modo de streaming, sempre co fin de acompañarnos desde a formación e escrita creativa. Xunto ao director desta escola, Francisco Castro, o claustro de profesores estivo formado por profesionais de reconhecido prestixio en Galicia, Diego Giraldez, Ima López Silva, Antonio García Teijeiro, desenvolvida en dúas das sedes da Deputación, Pontevedra e Vigo, a oferta de obradoiros, implementada desde xuño ata decembro, percorreu os diferentes xéneros literarios, novela, relato curto, ensaio, poesía. As prazas para todos os obradoiros esgotáronse en cuestións de horas, unha alta demanda que evidenciou a fame de experiencias creativas que tenga nosa comunidade, as ganas de aprender de man de escritoras e escritoras de referencia e a ilusión por plasmar novas historias e relatos con voz propia. Persoas de diferentes perfis, formacións e idades amosaron un profundo interese na primeira das escolas de letras de Galicia, converténdoa nun punto de encontro, de debate, de creación e de divulgación da nosa escrita e da nosa lingua. Ademais, a Escola de Letras impulsou varias clases magistrais de escritoras e escritores co fin de construir escola e crear comunidade, dándolle oportunidade a todo o alumnado inscrito e mesmo o público en xeral de escoitar e coñecer de preto figuras recoñecidas na nosa literatura galega. Sumando dúas novas profesoras, Ana Figueiredo e Elvira Ribeiro Tobío, reforzando o compromiso coa igualdade, a Escola de Letras volveu a abrir as súas portas este ano, o pasado 15 de marzo, con novas follas en branco agardando ser escritas por novos talentos da nosa literatura. E hoxe, 23 de abril, Día do Libro, queremos celebralo viaxando coas voces das nosas mestres e mestres da escola, escritoras e escritores referentes en Galicia, con aquelas obras que algún día nos fixeron soñar. Non, o cabelo non. Sábeo, debe manter a boca fechada se quere sair viva deste cortello. O home podía ser chamado o barbeiro, malia non haber barbeiros na galera. As míseras condenadas son todas mulleres. Ceba unha gargallada co seu bico sen dentes. Cala a boca, e pola hixiene. As melenas son unha porcallada. Xa medrará cando saias se... O mar anda murcho e teme dicir que o lixo dos homes o quere ferir. E chora por dentro e cala por fora, esconde o silencio nos ollos da aurora, remove o salitre e deixa nas ondas mensaxes secretas con verbas redondas. O mar anda murcho, ten moitas feridas, os peixes afogan, salvémoslle a vida. E así, cando ficamos sós o avó e máis eu, convertémonos en Simbad e o capitán, ou en Simbad e o capitán dos sete mares, ou en Simbad e barba rubia, ou barba azul, ou barba tal, ou barba tal outra. Segundo, como estea ese día, a cabeciña do avó, ou segundo, por onde lle dea. Agora quedan as súas lembranzas. É unha inmensa mentira, esa idea poética tan acaída para falar de alguén como Samuel, de que alguén non morre,
se a súa totalidade se o lembramos. É unha falacia cruel, despiadada, debuxada para facer creer os que quedamos aquí, que non nos sintamos menos sós. Pero que morre, morre xa está. Se non quisestes disfrutalo en vida, agora morto non vos pertence. Elixiu con mestría os acontecementos acaídos para que eu non tivese máis información da que a ela lle interesaba desarroupar. Pero o que me contou serviu para facerme unha idea de por que decidira respirar así. Non tivo unha vida apracible, mas enfrontouse a ela con aires de gata revolucionaria. Pero xa era tarde. Que unha perla é un diamante, unha esmeralda, é apenas sal. Que é de prata, que é de ouro, é de platino, é de mazá. Que tiel a chave, tiel a cifra, titela clave, o contrasinal.